Sí? Hola, querida. Sí, sube, entra. Deixo a porta aberta. É Susi, é Susi! Quen é Susi? Entretena mentres me ducho, non tardo nada. Moi ben, tranquilo, pero quen é Susi? Ai, Susi é Susi, ofrécelle un café ou algo. Dille que baixo enseguida, vale? Oiches, quen carallo é Susi? Susi son eu, cariño. Telmo Negreira. Enchanté, mademoiselle. O café estaba boísimo, Telmo. Eso é a chicoria. Que gracioso. Que sí, muller, non me crees? A chicoria é o complemento perfecto para calquera infusión. De feito, o café, que sería do café sen chicoria? Xa escoitara falar moito de ti. Pero a verdade, todo o que eu inxunto non che fai xustiza. Así que xa escoitaras falar de mí. E a quen, se pode saberse? Algúnha clienta. Ás veces pasa que se enganchan a min sen remedio. É normal. Non o dubido. Pero non. Eu xío que me mantén informada de todas as túas aventuras. Que malo este uxío, Pois a mí nunca me dixera que tiña amigas así. Así como? Así, cun chasis tan ben acabado. Ai, que cousas dis. O que pasa é que o Xío non quere compartir as cousas boas que ten. Pois comigo comparte este chabolo, que non está nada mal. Pero tampouco me importaría compartir outras cousas e tal. Como por exemplo... Como por exemplo, algunha que outra amiga super sexy. Non sei se me entendes o que che quero dicir. Desculpa o retraso. Susi, cariño. Ben, xa está. Estou preparado. Pois eu tamén. E eu? Sí? Sí, que pasa? Eu sempre estou a punto. Veña, imos, Susi. Ata logo, Telmo. Volverémonos ver. Eso nin se pregunta. Telmo, isto... non sei como dicircho. Mira, creo que te estás equivocando con Susi. Es ben egoísta. Non, se xa mo dixo ela. Que lista é. Negreira. Mira, podemos compartila. Ti leva de compras e a mí xa se me ocorrerá algo que facer con ela. Hola, ai, ti é Susi, non? Coñecémonos. Non, pero Xio tenme falado tanto de ti. E como ti é a única que vaya, que desta xente ti é a única que leva sostén. Diso nada, non son a única. E logo ti como suxeitas ese par de melóns que tes. Tes razón, sí, eu tamén levo sostén. Que, por certo, son fantásticas. Que chas fixo? Como? O que? As tetas que te puxeron. Non mas puxeron, son miñas. O que hai que escoitar. Mira, cariño, cando te quites esa noz que levas no pescozo, podes volver a intentalo. Pero che queda moito para enganar a ninguén. Ai, escoitastes? Ese marimacho aí di que naceu con ese corpo. Ai, como se non se notase que lle meteron máis bisturí que a cheirante mexicano. Pareces máis viril, sei que iso é posible. É posible, sí. É como se estiveses feito para levar uniforme. Pódese dicir que sempre levei un. De taxista tamén. Home, de taxista a elegancia é como un uniforme, non? Pero fun segurata tamén. Ai, sí. Por que o deixaches? O mundo da seguridade non estaba preparado para un tipo como a mí. Seguro que non. E ata hai pouco tiven que levar un disfraz ridículo. Pero agora a cousa mellorou, como pode verse. Eu encantado, porque ser mariachi sempre foi a ilusión da miña vida. Estou moi cansa. Vou a ir arriba ao cuarto de Uxío a deitarme un pouco na cama. Ai, pero gústame tan pouco estar soa nunha cama. Susi, eu son un cabaleiro. Que mágoa. E un cabaleiro nunca deixaría que se deitase soa a unha dama, a non ser que ela queira deitarse soa. E aínda así habería que falar, claro. Negreira, por última vez, estás seguro do que vas facer? Tan seguro como que ti igual te mancas. A ver, en serio, non me digas que non o sabes. O qué? Pois que Susi é unha drag a tempo completo. Home, eu chamaríalle máis ben loba, pero non son tan fino, claro. Ai, por Deus, é certo, non o sabes. Negreira, non subas. Mira, o vou me cabrear de verdade, A ti o que che pasa é que non queres que me ligue ca túa amiga porque non és máis que unha bolboreta posesiva. Apártame de aí, En fin, eu fixen o que puiden. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1, 0. Pero que carallo tes aí? Non vos preocupedes. Esta sorpresa está dentro da festa. ¡A divertirse!